Tralo escaparate internacional que supuxo Fitur para a Ribeira no marco da Mancomunidade Barbanzarousa, o Concello céntrase agora no turismo de proximidade, coa vista posta na desestacionalización e na atracción de visitantes locais. Con este fin lanzará a partir de mañá a campaña 9 parroquias, 9 encantos, composta por 9 vídeos que amosan os principais recursos de cada parroquia. Turismo de Ribeira comeza o ano cunha campaña inspirada en coñecer Ribeira a través das súas parroquias, facendo fincapé na promoción do turismo de proximidade. O obxectivo desta campaña é enaltecer as bondades de cada parroquia de Ribeira e facer fincapé á veciñanza na comprensión do que ofrece Ribeira. O turismo de proximidade é unha tipoloxía de turismo que se realiza nunha área xeográfica próxima á residencia habitual do turista, incluindo a práctica do turismo no propio concello, na comarca ou na rexión do turista. Os principais destinatarios desta campaña son os propios ribeirenses para que sexan coñecedores das numerosas experiencias que ofrece o municipio, boa parte delas relacionadas coa paisaxe e o contacto coa natureza, co fin de converterse nos mellores embaixadores da súa terra. Básicamente con que a ciudadanía de Ribeira ten que ser os receptores, os embaixadores de quen nos visita. Eso realmente é moi difícil se un non conoce o seu propio concello, non? E creo que hai moitos ribeirenses que fora da súa parroquia pois non saben a cantidad de recursos, de potencialidade que ten todo o municipio. Por iso é importante como consumo externo, para que se vexa un pouco a variedade que temos entre cada unha das parroquias, pero sobre todo é tamén a través das redes sociales dese consumo interno que permita que todos os ribeirenses teñan un conocimiento o suficientemente axeitado do que son os nosos máis de 60 km cuadrados, pois para expoñerlle aos visitantes que aquí puderan recalar. Mañá arrancará a campaña coa difusión dun vídeo sobre Aguiño. Será o primeiro dos 9 que se irán lanzando por orde alfabética ata completar o mapa ribeirense.